Pois contenos como se ven as cousas cerca dos 100 anos. Ben, ben. Eu de nena iba a mula e vin como se chegaba á lúa e hoxe hasta teño unha tabletiña. Sempre tiñamos a sensación de que o mellor estaba por chegar. Hoxe sinto que non sempre é así. Fálase dun futuro de xente solitaria, comida lixo, sempre é todo feliz pin. Se non se sabe onde se vai, pa que ir tan a presa? Pois vai a futuro, non? Pero podemos facer un futuro diferente. Pero se cada vez máis xente quere vivir como nós. Hoxe é moderno ter hortos urbáns e nós tivémonos de toda a vida. Ou ter mulleres que manden, como mandábamos nós, de sempre. E ter unha dieta equilibrada, como o caldo, que é unha dieta equilibrada. Fagamos un futuro, a galega. Chegamos tarde. Imposible. O que penses? Non sabe os resistentes e teimudos que somos. Dille a un galego que non pode e levarás unha sorpresa. Paco, ti non tiñas un fillo enxeñeiro? Susana, esa filla física. Toño, imos necesitar chapa. Moita chapa, pero moita, moita. A ver vos, os da robótica. Cando traballamos xuntos, chegamos onde queremos. Pronto veredes a misión espacial galega. Non vos riades, que é unha cuestión de tempo. O futuro á galega vai ter moitas cousas boas. Imaginadesvos con eses traxes, tomando un marisquiño. E como imos saltar as lomeiradas? Ides a flipar. E os domingos todos a comer á aldea, estés donde estés. Perdonade, é que parei para mercar unha lapeira. E haberá enchentes galácticas, complementos de Plutón, que uns picarán e outros non. E cando alguén diga a que está caendo, seguiremos dicindo, se chove que chova, sendo positivos. En Saturno que tal? Bueno, E a familia? bueno. Seguiremos sin equivocarnos nunca. Vas caer. Seguiremos sendo morriñentos sin fronteiras, sendo preguntóns, E logo ti, de quen ves sendo? riquiños, e sabendo que a vida é dura, é difícil, pero faise corta de carallo. Así que disfrutemos a nosa forma de vida e tamén no futuro vivamos, vivamos, vivamos.